O Ateneo de Santiago ten unha gran vocación polos temas da cidade. Pensamos que Compostela en moitos ámbitos a gran ausente, tema que nunca se trata e que parece que só ten interés aquilo que afecta a toda Galicia, pero hai temas locales que son tremendamente importantes e que teñen unha gran repercusión. Estos días se celebrou sin apenas trascendencia o centenario do pasamento dunha personalidade compostelana e galega de primeiro orden, que era don Antonio López Ferreiro, que morreu fai agora 100 anos despois de desenrolar toda a súa vida e a súa actividade en Santiago de Compostela. Nacera en plena Praza da Universidade, nese edificio que hoxe en día é a sede do Instituto da Lingua Galega, e foi un sabio da súa época que dedicou toda a súa vida á investigación. E realmente a él debemos o conocemento que temos de toda a historia da Catedral de Santiago, gracias a ese gran legado, a esa gran obra que son os 9 tomos da historia da Iglesia compostelana. Pero, aparte de ser un investigador de arquivo, pois foi un home práctico que levou a cabo as súas primeiras grandes excavacións que se fixeron na Basílica compostelana e que levaron ao redescubrimento dos restos do apóstol despois de 300 anos de ocultación para evitar os posibles roubos ou as invasións inglesas, fundamentalmente. Realmente López Ferreiro foi un home que ademais foi un gran literato e foi un dos que realmente protagonizaron o resurgimento do galego. Aí están as súas 3 magníficas novelas históricas e costumbristas que nos recrean a vida dos composteláns desde a Edad Media hasta o século XIX, e sobre todo nesa novela tan emblemática que foi a Tecedeira de Bonaval. Realmente Antonio López Ferreiro foi un home que merecería un gran homenaxe nesta cidade, porque lle debemos gran parte do sentido moderno que ten hoxe Compostela. Pensamos que, evidentemente, para falar deste home tan interesante e tan importante para a cidade, facía falta unha persona que pudese falar dun dos aspectos máis interesantes da súa obra de investigador, que foron justamente as excavacións na Catedral de Santiago. E para iso pensamos que a persona ideal era Xosé Carro Otero, a persona que nos acompaña hoxe e que é un sabio do século XXI. Realmente, eu que traballei moitos anos como periodista, cando non había internet e quería informarme de algo, chamaba o teléfono de José Carro, porque sabía que ele tiña resposta para casi todo. É unha persona que domina moitos campos do saber científico. Neste momento, non só é un profesor consagrado da Facultade de Medicina, sino que é presidente da sociedade médica máis importante que existe neste país, e acaba ademais de recibir a Gran Cruz do Mérito Naval por toda unha serie de aportacións no campo da medicina que fixeron alrededor deste alto reconocimiento. Realmente, se tuviésemos que falar do currículo de Xosé Carro, non teríamos tempo para a conferencia, porque é tremendamente abundante. Pero baste decir, e a mí me explicaba así un catedrático da Facultade de Medicina fai poucos anos, que era o único profesor da facultade que era capaz de impartir calquera asignatura do currículum académico sin necesidade de prepararla. El dedicou a súa vida á docencia, pero tamén á investigación. É un gran arqueólogo. A él se deben eses traballos de investigación na Península do Robe tan importantes
para aflorar un cementerio medieval que é unha das excavacións máis emblemáticas que se levaron a cabo en Galicia, e é unha persona que tamén non solamente tuvo vocación científica, sino tamén política, e realmente durante 16 anos foi un dos asesores máis importantes do goberno de Manuel Fraga desde os anos 90 hasta o 2003, e ademais desenvolvou un papel importante na promoción desta ciudad desde cargos institucionales como foron o Xacobeo e toda a contribución ao lanzamento deste fenómeno. Non quero ocupar máis tempo, simplemente deixaros nas palabras de que mellor conoce a obra de Antonio López Ferreiro pola Catedral e pola Ciudad de Santiago. Decía el amable presentador y amigo que don Antonio López Ferreiro merecía un homenaje de la ciudad. Absolutamente. Pero ese homenaje no expresado creo que lo tiene en el corazón y en el sentimiento agradecido de todos los compostelanos que se han preocupado de bucear en las riquísimas y universales raíces históricas de esta ciudad y su proyección sobre Galicia, España, Europa y el resto del mundo. Él nace en Compostela en 1837, nace, pasa por favor la primera imagen, en esta casa que refería Fousa, situada en la plaza de la Universidad. Al año siguiente de su muerte, que aconteció en 1910, el Ayuntamiento de Santiago, sensible a la pérdida que habíamos experimentado, ornó, condecoró, como el pecho de un militar, la fachada del edificio con esa placa marmórea con los laureles de bronce, en la cual puede leerse, pasa por favor, a cidade de Compostela, o seu fillo predilecto, don Antonio López de Ferreiro, bo galego, bo sacerdote, bo historiador, bo literato, vino por todo de perdurante lembranza. Naceu nesta casa o 9 de novembro de 1837. Faleceu no 10, por tanto, con 73, entón unha idade razoable de vida. Estudou a carreira eclesiástica, estudou dúas carreiras civis, a de Dereito e Filosofía, todo na cidade de Santiago. Tivo moitos cargos, vou entresacar os máis importantes. Párroco de Vedra. Salvouno, no mellor sentido da palabra, dese destino, cura de almas, e non é pouco, o feito de ter escrito un opúsculo refutando nada menos que esa figura egrexa do foro hispano e da política hispana e honra de Galicia e honra particular de Santiago, que foi Montero Ríos. O opúsculo defendía contra Montero Ríos as bondades, as excelencias, diría mellor, do matrimonio católico versus o matrimonio civil, defendido e exaltado polo devandito político. O cardeal, naquel momento, arcebispo de Santiago, don Miguel Pallá e Rico, la calle Cardenal Pallá es un justo homenaje a su memoria, lo sacó de Vedra, premiándolo por ese opúsculo con el cargo de gracia de canónigo de la Catedral de Santiago, y eso cambió la vida de López Ferreiro, quien ya tenía una inclinación nata hacia la historia. No en vano había estudiado en Madrid un curso en la Escuela Superior Diplomática, entiéndase diplomática, de estudios paleográficos, no de relaciones exteriores, curso que le permitió obtener el título entonces de archivero y bibliotecario.